E así quedou entendido no seu momento, señoría, e iso non se discute. O que esta defensa quere que se teña en conta é o contexto de conflictividade laboral no que se desenvolven os feitos. Que foi ese peche patronal e o despedimento de 200 traballadores, entre eles o meu defendido, o que fixo que el mesmo, canda moitos outros, participasen nas movilizacións de protesta que todos coñecemos e que concluíron con lamentables enfrontamentos entre os traballadores e a forza pública. Que fillos de puta. Compre definir, polo tanto, o contexto no que se desenvolven os feitos polos que hoxe se lle pida indemnización ao meu cliente. E iso é verdade, señoría. Pero estaba moi mal situado. Tal vez... en parte podía entenderse así, señoría. 8.000 pesetas, señoría. Esnaquizáchelo farol, non? Pois agora págalo, así che é. De merda nada, un Urban Swing Line de carallo, 8.000 pesetas de farol. É a terceira vez que imos á sala. É a cuarta xa sabe lo que pasa. Coñécelos ou non nos coñeces? Non ves como non foi nada. Esta noite sediño para a cama e xa está. Ademais, ti estiveches ben, santa, hostia. Os que non estiveron ben foron eles. Pero mira, que lles dean por culo. Fixache lo que tiñas que facer. E ademais, ben, con clase. Que lles debes 8.000 pesetas? Pois toma, aí tedes as 8.000 pesetas. Bebede algo á miña saúde. Me parece que non. Parece que non, pero estas cousas suman, fante crecer. Daqui, da chencha. Que te vexo mellor, home, máis maduro.